for the sake of finding truth. Was following rules, counting all of my good deeds. Oh, living in fear, hell at my feet. Heaven is out of reach, and there's a fire that I won't slay. There's a fire burning, fire brigade. Help our souls tonight, we're losing this fight. Oh, help our souls tonight, there's no one on our side who's gonna help our souls tonight. No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you. Who's gonna help our souls tonight? We're losing this fight. Oh, help our souls tonight, there's no one on our side who's gonna help our souls tonight. No one here to help. Saudos, benvidos o porriño, o resumo do trofeo Horacio Barros de ciclocross, décima e penúltima proba da Copa Galicia 2016. Despois de non celebrarse o ano anterior, esta clásica regresaba ao calendario autonómico promovida pola Federación Galega de Ciclismo, o Clube Ciclistas Pol e o Concello do Porriño, preto de 200 corredores, reuníronse nesta localidade de Pontevedresa no circuito do Velódromo, o que moitos consideran a catedral galega desta especialidade. Os alevins e infantís foron os encargados de abrir a xornada na carreira de promoción, a antesala das categorías da Copa Galicia. O certame autonómico que entraba na súa recta final con moitas clasificacións aínda por decidir, un bo exemplo eran os dous rankings cadetes, tanto o feminino como o masculino. Na liña de saída, os primeiros sen arrancar foron os rapaces cadetes, con Mario Fernández vestido de líder e defendendo unha mínima renda de puntos sobre Carlos Canal, que intentaba impoñer o seu ritmo dende o principio. A subida inicial para os Master 40, con Manuel Armada, Asociación Galega de Ciclistas, como líder consolidado, nunha das categorías con máis candidatos a vitoria en cada carreira. Tamén se poñían en marcha os Master 50-60, con Javier de la Fuente, ciclista do Betanzos, vestindo a camisola de primeiro clasificado na Seral. E para rematar esta primeira quenda de saídas, comezaban as rapazas cadetes con Noel Asá, do Academia Postal Action MMR de Maceda, lucindo maillot de líder cunha mínima vantaxe na clasificación sobre Andrea García do Cambre. Fora do velódromo, atopamos o porriñés Xacó Pagra, encabezando a competición Master 40. Nos cadetes, o líder Mario Fernández do Rosal pasaba o ataque e Carlos Canal do Maceda custáballe seguir a súa roda. Non ia ser esta a mellor xornada para os representantes da estrutura ourensá, aínda que a líder Noel Asá e a súa compañeira Antía Martínez asumían de inicio mando na proba cadete femenina. Superando obstáculos, como en cada carreira, temos a Borja, un dos grandes campións desta edición da Copa Galicia, escoltado sempre polo seu pai. Os rapaces cadetes, a camisola de líder que lanzaba Mario Fernández, nas primeiras carreiras da temporada non era quen de seguir o ritmo de Carlos Canal, pero pouco a pouco foi igualando forzas co corredor do Maceda. E aquí no Porriño, Canal sufría para seguir o ritmo do Rosaleiro. Noutro duelo habitual nesta Copa Galicia, Marcial Rodríguez e Javier de la Fuente pugnaban polo triunfo entre os Master 50 e 60. E novidades na carreira cadete feminina, con Andrea García do Cambre superando a armada do Academia Postal Action MMR de Maceda, e índose con decisión hacia Vitoria, que tamén suporía saltar o liderado na Seral. A falta de dúas voltas, seguía o man a man entre Carlos Canal e Mario Fernández, agora co do Maceda en primeira posición. Tamén estaba a resultar unha carreira chea de alternativas a Master 40, co líder Manuel Armada adiantando momentaneamente a Xacó Pagra, pero ningún nin outro ian chegar con opcións de vitoria o treito final desta carreira. Dun líder pasamos a outro, o Master 50-60, Javier de la Fuente, que se mantiña na compaña de Marcial Rodríguez, o exciclista profesional que corría na súa casa. No velódromo porriñés xa se agardaba a resolución das probas da primeira quenda. Na Master 40, Juan José Saborido do Compostelano gozaba dunha mínima renda sobre Guillermo Álvarez do Fornelos, con Manuel Armada e José Antonio Pazos Niaca lonxe dos primeiros. Chegada triunfal do cadete Mario Fernández, o do Rosal vencía e daba un importante paso na Seral a costa dun decepcionado Carlos Canal. Tamén seguía a escapar a Vitoria o Maceda nas rapazas cadetes, con Andrea García e Carla Fernández do Redondela alcanzando xuntas a recta final. E a se dilucidar a Vitoria ao sprint,
e a máis rápida e a ser a corredora do cambre. Vitoria para Andrea García. Nos Master 50-60 gañaba Marcial Rodríguez por diante de Javier de la Fuente, que remataba xunto a terceira cadete Noel Asá, e cun segundos de vantaxe Juan José Saborido do Compostelano impoñíase nos Master 40 a Guillermo Álvarez do Fornelos. Despois da trepidante quenda agardaban o seu momento as mulleres e os Master 30, que eran os primeiros en entrar en acción e ian o facer de forma accidentada. Saía con forza Juan Bello da Asociación Galega de Ciclistas e por detrás caída con Adolfo Martínez do Rías Baixas como un dos implicados. Este incidente cortou o grupo antes de sair do velódromo. En a primeira posición situábase Alfonso Méndez do Chantadino, con Luciano Carretero e o seu compañeiro, o líder Andrés Calvete, dispostos a reeditar os seus emocionantes duelos de toda esta temporada. Por detrás da dupla do cambre pechaba o grupo de cabeza Juan Bello da Asociación Galega. Do mesmo xeito tamén xa rodaban no porriño as elites sub-23 de Siré Duarte, como é habitual saía a primeira, e preto dela Sandra Moral, a líder Isabel Castro, e a anfitrioa María Jesús Barros do Espol. De Siré Duarte, a líder sub-23 da Copa Galicia, dominadora esta temporada o calendario autonómico xunto a súa nai e compañeira no Fornelos Isabel Castro, que ia ir de menos a máis nas juniors a Zamorana Sara Justo e a líder Sara Trigo do Cidade de Lugo, poñían terra de por medio respecto as demais dende a primeira volta. Comezaban as dificultades para Trigo, a quen un segundo posto no porriño aseguraba o triunfo final na xeral da Copa. Tamén buscaban sentenciar os seus rankings o tándem do Fornelos, a líder sub-23 de Siré Duarte e a elite Isabel Castro, que conectaban en cabeza de carreira, mentres que nas juniors Sara Justo metía directa e Sara Trigo non podía manter o ritmo da corredora do Biorracer. Cobado con cobado, os dous primeiros clasificados na Seral Master 30, Luciano Carretero e Andrés Calvete, os dous do cambre Renault Caeiro, pero que agora de loitar pola vitoria non establece ningún tipo de táctica de equipo. Carretero tensaba a corda e Calvete non quería ceder ningún centímetro. A dupla da formación coruñesa, monopolizando durante toda a temporada esta categoría, o líder defendía unha vantaxe de 50 puntos na xeral, e dicir non podía permitir que Carretero venceran as dúas últimas xornadas. Outro tándem, o de Duarte e Castro, tamén marchaban xuntas. En as juniors, Sara Justo continuaba ampliando a súa diferencia respecto a Sara Trigo. Tres voltas para o final nos Master 30 e aceleración de Carretero. Sufría para non perder a estela do seu compañeiro Andrés Calvete. Nas mulleres elite sub-23, Isabel Castro intentaba meter unha velocidade máis, pero tiña problemas, que aproveitaba a súa filla de Siré Duarte para coller o mando. Por detrás delas viña Sandra Moral, asentándose na terceira posición a corredora do Cidade de Lugo, gañadora da Copa Galicia 2015. Non remataba de decantarse o duelo nos Master 30, aquí temos cruzándose a Carretero e a Calvete, o líder que non tiraba a toalla na súa persecución. Treito de obstáculos para Sara Justo, primeira clasificada junior, con máis dun minuto de marxe sobre Sara Trigo, a corredora do Cidade de Lugo, xestionando este sector de barro. Tamén pasaban as dúas primeiras elites sub-23, con Desiré Duarte amosando a súa habilidade sobre a bicicleta por diante da súa nai, Isabel Castro. Non cambiaba o panorama entre as mulleres, pero si nos Master 30, Andrés Calvete aproveitaba unha caída para colocarse en primeira posición e ia por unha vitoria clave de cara a clasificación xeral. Carretero, que ata ese momento exhibira mellores pernas co seu compañeiro, cedía uns segundos que podían resultar determinantes. Momentos decisivos nesta segunda quenda do trofeo Horacio Barros, con Isabel Castro que non daba tregua a súa filla. E antes de que se resolvera a carreira feminina, presentábase na liña de meta reivindicando o seu maillot de líder Andrés Calvete, conseguindo unha vitoria importantísima nos Master 30, con 36 segundos de vantaxe sobre un contrariado Luciano Carretero. O triunfo nas juniors correspondíalle a Zamorana Sara Justo,
por diante de Sara Trigo, e con este resultado sentenciaba a Copa Galicia, o mesmo acontecía na Selite, e sub-23 coa victoria de Isabel Castro, a sexta da temporada para De Ponteareas, que superaba a súa filla de Siré. Estaban dous pratos fortes na Catedral do Ciclocross, no Porriño, Mauro González, líder elite e absoluto, e Samuel González, líder sub-23, eran os dous homes a batir na proba raíña masculina. En das primeiras pedaladas, o dúo do Salvaterra non quixo conceder ninguna mínima opción aos seus rivais. Aplicaban a súa estrategia habitual, saída poderosa, con Mauro dinamitando a carreira. Os últimos en comezar foron os juniors. Pablo Álvarez chegaba a esta penúltima xornada encabezando o ranking desta categoría, sen dúbida unha das máis atractivas na Copa Galicia. Ao fronte do pelotón colocábase Guillermo García, e o impulso do corredor do Marín poñía dun en un o grupo, co líder Álvarez rodando na sexta posición. Na competición Elite Sub-23, os dous do Salvaterra abriran oco. En estes obstáculos, Mauro baixa a bicicleta, pero non Samuel, que aproveita esa inercia para colocarse primeiro, o posto que ocupou nas últimas 4 xornadas o ciclista vigués, que apertaba na búsqueda da súa quinta victoria consecutiva. Mauro a súa roda e Raúl Fernández do Fornelos cun segundos perdidos. A continuación, José Rodríguez Tami do De La Fuente. Vámonos cos juniors, o grupo dianteiro que seguía seleccionando pola insistencia de Guillermo García, e xunto ao do Marín botaban pé a terra Roy Domínguez da Fundación Óscar Pereiro, Elías Espiñeira do Caimanes de Betanzos, o líder Pablo Álvarez, Jorge Suárez do Cidade de Lugo e o representante do Coruxo, Nicolás Carrera. Imparable continuaba nos Elite Sub-23 Samuel González, castigando a Mauro González, o líder absoluto, con marxe suficiente na xeral, que vía como seu compañeiro de equipo cada vez distanciábase un pouco máis. Samuel con moita forza neste sector de barro, no que cada un elixía unha trazada diferente. A Mauro González esta segunda posición prácticamente aseguraba o triunfo na Copa Galicia. Nas primeiras carreiras da temporada, Samuel González non participou ou estarse recuperando dunha operación de xeonllo, pero dende o seu regreso está sendo máis forte. Pasaba por meta Samuel, en segunda posición facía o Mauro. En a batalla pola terceira praza, Adrián Valverde, do Rías Baixas, alcanzaba Raúl Fernández. Quinto era Daniel López Parada, do Burgos BH, sexto Tami. E séptimo aparecía Óscar Pereiro. Os juniors, Guillermo García seguía marcando a pauta, co líder Pablo Álvarez tirando do grupo perseguidor, xunto a Espiñeira e Suárez. Exprimíndose cada vez que podía poñerse de pé sobre a súa bicicleta, Samuel González, cada vez cunha vantaxe superior sobre Mauro González, o seu compañeiro de equipo. Samuel, que se impulsaba despois das victorias que conseguira esta temporada, 4, e a se pola quinta. E a xornada aquí a resultar redonda para o Salvaterra, que a deixar sentenciadas as dúas clasificacións. Non se despegaban na terceira praza Adrián Valverde e Raúl Fernández. Daniel López Parada, o ciclista profesional en estrada, collendo a súa roda o corredor de Cambre, que deixara atrás a Óscar Pereiro e a José Rodríguez Tami. Últimas voltas xa para Samuel González, que volvíamos a la súa destreza espectacular neste sector de obstáculos. O corredor vigués, imparable, en a segunda posición xa uns 50 segundos, rodaba o seu compañeiro de equipo, el líder absoluto, Mauro González. Valverde, seguido por Raúl Fernández, que por detrás deles continuaba Daniel López Parada. Os juniors chegaban ao final e ían facelo coa victoria de Guillermo García, o corredor do Marín, que conseguía o seu segundo triunfo consecutivo na Copa Galicia. Quedaba lle pouco para sumar tamén unha victoria a Samuel González, o corredor máis en forma do ciclocross galego, que conseguía o repóquer, quinta victoria na súa conta particular, no Porriño. A 54 segundos chegaba en segunda posición Mauro González, o terceiro sería Raúl Fernández a 1 minuto e 2 segundos. Estamos no podio co vencedor Master 50, Marcial Rodríguez. Nos Master 40, triunfo para Juan José Saborido, el liderado para Manuel Armada,
Master 30, triunfador Andrés Calvete, las rapazas cadetes Andrea García, la victoria nos cadetes para Mario Fernández do Rosal, Sara Justo impúxose na competición junior feminina, na masculina Guillermo García do Marín, o triunfo en Elite Sub-23 femenino para Isabel Castro, o primeiro Elite foi Mauro González, e a victoria absoluta Sub-23 de Samuel González. Con todos os líderes, deixámolos coas mellores imaxes do trofeo Horacio Barros. Moitas gracias pola súa atención e ata a vindeira e última xornada da Copa Galicia de Ciclocross.